salmón.
iremos aguantando todos los días, día a día, poco a poco. El objetivo es llegar allá por ello, a ver cómo se va a presentar. ¿Vas a explicar que no pase por diante de casa? Hombre, esa es la intención, pero coincide mal porque no hay metavolante, a ver lo que podemos hacer, lo que se puede hacer. Esa moita sorte. Muchas gracias. Corredor da casa, corredor del otro, aplauso para él, Antonio Pazos Viaca. En otro lugar, este ahora que también los otros corredor de la formación de muchas. Campeón de España, bueno, hoy te toca hacer, porque la verdad es que ayer fue una prueba de fuerza, una prueba de física de la etapa de Sarria, que salvamos colocando bien a Pedro Guerrero. ¿Qué te toca hacer? Bueno, hoy toca un poco más de lo mismo, sabemos que el terreno de persona no la creo en ningún momento y que también intento, es una categoría donde no te puedes arrancar ni un segundo porque se te va el carro. Y bueno, intentar colocar a Rodri un poco más adelante, seguimos en lo mismo, arrancamos la primera etapa muy atrás, ya estamos subiendo bueno, vamos a ver qué se puede hacer. Suerte. Bueno, pues tenemos todo preparado para iniciar un protocolo de salida. Conductores, os seus vehículos. Establecemos ese protocolo de salida. Conductores, por favor, os seus vehículos, todos en orden de marcha, luces de cruz encendida. Vamos a arrancar la competición. Estamos a apenas a 9 minutos de comenzó esta prueba, esta cuarta etapa de llegar en Berlín. Ahí están los corredores, entramos en la parte dianteira, la línea dianteira, los portadores dos maillots. Los portadores dos maillots en primera fila. Sitúase también en esa primera fila, ahí está justo, bueno, no pasa que quiero hablar contigo, justo porque ponte corredor de cabo. Lo tenemos ahí deixamos ao pau, justo, recuperado. Más o menos ahí, con algo de dolor, pero bueno, lo malo será que me impida rendir. Chapa pintura. Golpe aquí en las costillas, pero bueno. Bueno, pues es que no sé.
minutos 11 segundos. Es la 7:11 que lleva ya a permitir situarse en la segunda
down your road. I find my way on my own. I'll never follow your path. I'll make mine and I won't look back. I'll never go down your road. I find my way on my own. I'm never gonna fall in line. Your future is not mine. Your
your bed. I'll make mine and I won't look back. I'll never go down your road. I'll find my way on my own. I'm never gonna fall in line. Your future is not mine. Your future is not mine. Todavía por Va a aquí. salir, van. Ahí están las mujeres. Vamos con la suerte, Romulo. Ese aplauso de ánimo para él. ¡Qué suerte!
O calendario español para corredores elite sub-23 chegaba a súa conclusión coa celebración da Volta Ciclista a Galicia, a 14ª edición da gran rolda por etapas da nosa terra, organizada pola Federación Galega de Ciclismo. Estaba composta por 3 xornadas, 114 corredores, representando a 14 formacións españolas, 7 delas galegas, 2 conxuntos portugueses e un ruso. O pelotón galego, o Padronés Aluminios Cortizo, o Supermercados Freud, o Club Ciclista Rías Baixas, o Club Ciclista Vigués Autronic, o Cambre Caeiro, o Speed Road Gomistar e o Concello do Porriño a Banca. Primeira etapa con saída e chegada en Lugo, 140 kilómetros. A alcaldesa da capital das murallas, Lara Méndez, cortando a cinta na compañía de José Ramón Letelasa, director xeral de Deportes para a Xunta de Galicia, e a directora de Turismo, Nava Castro. O perfil desta primeira xornada era o máis suave das 3 etapas que compoñían esta rolda, ideal para escaladores. Pero no primeiro día só unha ascensión puntuable a do Alto de Vilalonga, situada no quilómetro 107, é dicir a 33 da liña de meta. A xornada que comezaba co paso pola meta volante de Friol no quilómetro 22. Mendoza do Porriño ocupaba a primeira posición. E a continuación, a primeira fuga importante desta tirada, formada por 3 corredores: Antonio Portela do Supermercados Freud, Rodríguez do Caja Rural e o ruso Zatesilov. Ian conseguir unha marxe de 30 segundos, rodando moi acoplados, pero alta velocidade que tiña carreira, o paso pola ponte de Parga, e o pelotón que os si atrapar dentro dos primeiros 60 kilómetros. Moitos intentos de fuga, guión típico nesta categoría elite sub-23, corredores amateurs, na que o espectáculo sempre está garatido, ciclismo ofensivo, e os ciclistas que se achegaban á localidade de Vilalba, onde estaba a segunda meta volante da xornada. E a partir de aí a carreira que se ia lanzar definitivamente, co ataque, co protagonismo para estes 2 corredores do Club Ciclista Rías Baixas, Samuel Rodríguez o Pontarian, e por parte da selección rusa, Strakov. Manexando unha vantaxe interesante, pero o pelotón non lle ia conceder demasiado, así que Samuel Rodríguez decidía frear o seu intento por diante, e aseso Strakov, o que lle servía para pasar en primeira posición polo Alto de Vilalonga. O pelotón saltaba un grupo con corredores importantes pensándose na clasificación xeral, como o luso Luis Gómez do Liberty Seguro, e outros corredores como Rubén García, Antonio Portela e Roberto Mediero do Supermercados Freud, Pablo Guerrero do Bicicleta Rodríguez, David Francisco do Rimo Construcciones Paulino, Víctor Echeverría do Caja Rural, Pello Goicochea do Ampo, e tamén Diego Álvarez do Club Ciclista Rías Baixas, achegándose á cabeza de carreira a Lugo. A diferencia de Strakov, que cada vez era menor, e ian darlle caza, empezaban a moverse outras rodas a seguir nesta carreira, como a de Pedro Merino, dorsal número 11 do Supermercados Freud, o manchego. E con Strakov xa neutralizado nos últimos 10 kilómetros, a carreira que ia ser un constante ida e volta de ataques. Aí temos a David Francisco do Rimo Construccións Paulino. Por detrás o pelotón controlado polos corredores do Congelados Moreira, que querían unha chegada masiva na capital lucense. E aí os temos, despois deste xiro xa ian ver o fondo Lugo. Os constantes ataques na cabeza de carreira. Aí está Marcos Jurado, corredor que corría cedido esta volta no Cambre Renault Caeiro. E na recta final, aí chegaba Arten Somolenkov, o ruso, o representante do ciclismo do leste, alzando os brazos por diante de Marcos Jurado e do seu compañeiro Strakov, sen grandes diferencias entre os principais favoritos para a victoria na xeral, no exixente final, na Avenida de Madrid lucense, picando sempre para arriba, e a victoria do corredor ruso Somolenkov, unha promesa deste deporte, menor de 23 anos, o maior das metas volantes,
que ia ser para Javier Cantero do Bicicleta Rodríguez de Extremadura. Strakov, o fugado que conseguía o da montaña, e vestíase de amarelo na capital lucense Artem Somolenkov na xornada previa á chegada á estación de esquí de Manzaneda. No segundo día de competición, a caravana da Volta Ciclista a Galicia, que se trasladaba á provincia de Ourense para afrontar a etapa raíña na que o ruso Somolenkov defendía o seu liderado. Eran 139 kilómetros con 5 ascensións puntuables e a saída dende o concello de Esgos, o seu alcalde, Mario Rodríguez, que cortaba a cinta. Un acto protocolario previo o arranque desta xornada con 5 ascensións puntuables, 2 de terceira categoría, 2 de segunda e ao final na estación de esquí de Manzaneda, porto de primeira categoría. Ningún metro plano nesta xornada, ataques constantes, buscando o protagonismo xa dende o inicio, con moita representación dos corredores dos supermercados Freud, e un deles, José Luis Mariño, que se marchaba en solitario ao redor do kilómetro 20 na ascensión a Eiradela, subida de terceira categoría, e con esa aventura ia pasar en cabeza tamén polos altos da Cabezoa de segunda e de Casa do Vento de terceira. Un compañeiro seu, Roberto Mediero, tamén saltaba do pelotón, que controlaban os corredores da selección rusa, e en torno ao kilómetro 50 xuntábanse en cabeza os dous discípulos de Evaristo Portela. A eles ían xuntarse 10 kilómetros despois outros 4 corredores, 2 do Rimo Construcciones Paulino, conxunto asturiano, David Francisco e Sergio Pérez, o representante do Club Ciclista Rías Baixas, o cántabro José Manuel Gutiérrez, e o portugués Tiago Ferreira. Fantásticas as paisaxes que nos permitía disfrutar esta xornada de ciclismo pola Ribeira Sacra. Roberto Mediero, o corredor supermercado Freud, que portaba esa camisola azul de mellor galego ata ese momento na clasificación xeral. Por detrás, Aitor González, o vencedor na edición do ano 2014, que saudaba a cámara, preparándose para o que ia ser o desenlace dunha etapa de alta montaña. Controlaban os corredores do Bicicleta Rodríguez Extremadura, e a fuga que disfrutaba dunha marxe en torno aos 2 minutos e medio. O ritmo atrás que pouco a pouco ia crecendo e medrando, e pasáballe factura ao líder, a Somolenkov, que se quedaba e despedíase de loitar pola clasificación xeral. A selección que continuaba ata que quedaban só no grupo principal 15 corredores. Aí temos a Iván Martínez do Mutua Levante, e por diante na escapada de 6 arrancaba David Francisco, e o corredor do Rimo Construcciones Paulino, conxunto asturiano, chegaba a Manzaneda en solitario, unha vantaxe que puido aguantar dun minuto ata o treito final, onde arrancaba Aitor González, o corredor do Ampo. O vencedor no ano 2014 superaba a David Francisco, e o cumio da estación de esquí de Manzaneda. Aí temos o corredor vasco celebrando a victoria. Por detrás, Jorge Martín Montenegro, o ciclista do Aluminio Escortizo de Padrón, segunda posición a 17 segundos. Pedro Merino do Supermercados Freud, terceiro a 25. Zate Silov ocupaba a cuarta posición, e a chegada de David Francisco, gran protagonista, que non puido culminar a súa fuga, era quinto en meta, recibindo a Aitor González, ciclista de Ermua, ciclista vasco do Ampo, o trofeo como vencedor. As metas volantes, o mallot que tiña novo propietario, Sergio Pérez do Rimo Construcciones Paulino, e José Luis Mariño, o ciclista padronés do Supermercado Freud, que se situaba á fronte da clasificación da montaña. Na xeral, Aitor González collía camisola amarela a que se levara para casa o ano anterior, no 2014, e tocaba lle defendela na terceira e última tirada. Última e terceira etapa en Pontevedra, punto de saída e chegada a capital do Lérez. Unha xornada que presentaba un perfil ideal para os ataques, en a que Aitor González tiña que defender a camisola de líder, o mallot da Xunta de Galicia,
Na saída, aí temos os portadores dos mallots, a Ser Estévez do Club Ciclista Rías Baixas como mellor galego e o delegado da Xunta de Galicia na provincia de Pontevedra, o delegado de Deportes, Daniel Benavides, que cortaba cinta. Comezaba esta xornada, 148 kilómetros, 3 ascensións puntuables, todas elas despois do kilómetro 70, saída polas rúas do corazón da capital do Lérez. E o primeiro ataque, aí o temos Iván Raña, que nesta volta defendía os intereses do Aluminio Escortizo de Padrón, preparando o campeonato do mundo de Ironman de Hawái. Provocaba unha fuga de 13 corredores, ningún deles era importante, era perigoso na clasificación xeral, polo que o pelotón permitiulle a súa marcha, porque rodaba nestes primeiros kilómetros con Aitor González tranquilo ante unha primeira fuga que non o inquietaba en exceso. Os integrantes desa escapada: Portela, García e Lomba dos supermercados Freud, Gutiérrez, Mota e Rodríguez dos Rías Baixas, Hernández e Orts do Mutua Valencia, Jacobo Ucha do Caja Rural, Gómez e Magallaes do Liberty e Lorza do Ampo, compañeiro dos homes que levaban o control no grupo. Por diante, Mikel Elorza representando ao líder. A escapada que conseguía unha diferencia de 3 minutos, problemas mecánicos para Iván Raña, unha vez solventados coa axuda de Suso Blanco Villar, do seu director deportivo, que seguía a reintegrar na fuga. O paso por carril marcaba o inicio da montaña nesta xornada. A primeira das ascensións, que ia ser a de Lobeira, despois viría a do Busto, de pouco ia durar a unidade na escapada, porque Samuel Rodríguez, corredor do Club Ciclista Rías Baixas, ia intentar a fuga en solitario. Aí o temos xa na subida a Escusa, o porto de primeira categoría, co seu cumio situado a 36 de meta, e o ataque do Pontareán en solitario. E por detrás movíase Pedro Merino, terceiro clasificado, intentaba sair a súa roda Aitor González, o líder, marchábase Merino, o manchego do supermercado Freud, e por detrás un grupo formado por Aitor González, por Martín Montenegro, o segundo clasificado, e por Jorge Cubero. Merino superaba a Samuel Rodríguez, situábase ao fronte da carreira, e o líder Aitor González, que recibía axuda do seu compañeiro de equipo Mikel Elorza. A vantaxe de Merino por algúns instantes foi superior aos 25 segundos que tiña de perda na xeral, e aí a piques de coroar a Escusa, e lanzándose hacia baixo a carreira, a persecución dese trío Cubero, Aitor González e Montenegro do Aluminios Cortizo de Padrón. E o intento en solitario de Pedro Merino, manchego, vencedor esta temporada xa da Volta a Coruña, e o descenso buscando a localidade de Pontevedra. Pouco a pouco ian reducindo a diferencia os perseguidores, e a escapada de Merino, que ia concluir a falta de 15 kilómetros, coa chegada por detrás de máis compañeiros para Aitor González. Así que o líder vía como a súa principal amenaza para xeral era neutralizada, rodando xunto a Ser Estévez, o portador do mallot como mellor galego. Aitor González, que respiraba tranquilo, atacaba a Jorge Cubero do Bicicleta Rodríguez de Extremadura, falta de 10 para meta, e conseguindo unha vantaxe en torno aos 10 segundos, entraba como triunfador na Praza de España. O sprint do grupo, que se ponía Zatesilov por diante a Ser Estévez, e Aitor González, que entraba triunfador en meta, facendo símbolo de dúas vitorias que leva na clasificación da Volta Ciclista Galicia no ano 2014, en este ano revalidando título. E o resto de mallots, o das metas volantes, para Antonio Portela dos supermercados Freud, o da montaña, que tamén o gañaba Aitor González, facendo dobrete nesta volta. Voy a estar acompañado neste podio final por Ser Estévez, mellor galego, corredor guardés, campeón autonómico de fondo en estrada de contrarreloxo, que remataba como mellor ciclista da terra, recibindo de mans do vicepresidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, ese mallot. E como mellor xoven, como mellor corredor, menor de 23 anos, o ruso Zatesilov. Por escuadras, a victoria do Bicicleta Rodríguez de Extremadura, e a carreira que ia a concluir esta ceremonia de entrega de premios co podio final: Aitor González,
do Ampo primeiro, Martín Montenegro do Aluminio Escordizo de Padrón segundo e Pedro Merino do Supermercado Zoiz na terceira posición.